Meu nome é Carmen Castelao Muiña, nací en Luaces, Pol, provincia de Lugo. Os meus primeiros anos pasei neste pueblo de Luaces cos meus avós. Os 5 anos meus pais trouxeronme para Lugo. Con todo o dolor de deixar a meus avós e a meus tíos, que eran 5, 6 e 7 anos maiores que a mí, estudiei no colexio de Burozos, vivía en Carlos Azcárraga, donde fixen grandes amigos que se sigue sendo amigos, cursei o bachillerato no Instituto Femenino, hoxe Instituto Nosa Señora dos Ollos Grandes. No ano 80, no ano 73, comecei a OUFUN seleccionada para a primeira promoción de enfermería. Eu quería ser médico, pero os medios familiares, como xa dixen anteriormente, éramos dunha familia de case media baixa, non daban para mandarme a Santiago e, aparte, a estudiar os outros dous irmãos que tiña. Termino a carreira de ATS no ano 1975. Para min foi un gran orgullo e para a miña familia. Ganaba máis que meu pai e traballei como enfermeira de quirófano durante un ano. A partir de aí, nombraronme supervisora de dito quirófano do Hospital Xeral Alcalde e, a continuación, fui nombrada subdirectora de enfermería do citado hospital. No ano 85, meu pai xubilase e tiñamos dúas opcións: vender a empresa ou facernos cargo dela. Os meus conocimentos sobre as empresas non suponían ninguna alternativa, posto que solo conocía a empresa de ver as grúas e os camións. Como son unha persona decidida, decidí facerme cargo deste reto que meu pai me poñía por diante. Os meus comenzos nun mundo que era totalmente de homes, teño que decir que non foron demasiado difíciles. Sempre fui acollida como unha máis. En un sector puramente masculino, aparte de dirixir a miña empresa, empecé na Asociación de Transportes como vocal, xa que naide quería, posto que a candidatura á presidencia xa estaba conformada, e entonces estuve en 4 anos como vocal, 4 como secretaria e 4 como presidenta. Fai 2 anos houve eleccións e presentáronse 2 candidaturas na que eu iba como presidenta e levaba tamén unha muller como secretaria. Ganamos por maioría. Isto quere dicir que os homes non confían solamente nos homes, sino na xente que pode gestionar unha asociación e unha empresa. Hoxe son a presidenta de dita Asociación Provincial de Transportes de Mercadoría por Carretera. Me ha tocado vivir varios anos de paros patronales, dos cales teño que dicir que os socios sempre me apoyaron, a pesar de ser un sector casi totalmente de homes. Nunca me sentí discriminada, formo parte da Confederación de Empresarios de Lugo, son membro do Comité Executivo e tamén formo parte do Comité Executivo da Cámara de Comercio. En ningún momento, en ningún dos organismos, e a pesar de ser muller, me sentí discriminada. Casi todos son hombres e pode parecer que, estando inmersa nun sector totalmente masculino, podía estar discriminada, pero realmente teño que decir que nunca, nunca sentí que me discriminaran en ninguna das asociacións, en ninguna das, tanto na Cámara como na CEL a que pertenezco. Teño que decir que son unha persona feliz, dedico-me ao que me gusta, teño unha familia que me apoia e que está do meu lado, sobre todo para realizar aquilo que a mí me gusta e no que me implico, e ademais do que creo sinceramente que podo sacar adiante e que podo sacar proveito tanto para a miña empresa como para a asociación e tamén para poder manifestar nos distintos órganos como son a Confederación de Empresarios e a Cámara de Comercio a opinión das mulleres.